Nadal en Londres. Vivía ali un home chamado Scrooge. Era un señor moi traballador, pero ao mesmo tempo era unha persoa malvada, codiciosa, cruel e coreña, que non sabía que significaba a xenerosidade, o amor, a familia e moito menos o Nadal. Grachi, que faz que non estás traballando? Hola, señor Scrooge. Tan só intentaba quentar a oficina. Hoxe xa vai moito frío. Paparruchas, non podemos gastar nin so penique niso. Séntate e ponte a traballar. Falando de traballar, señor, mañá é Nadal e preguntábame se podería tomarme a tarde libre. Nadal, paparruchas. A ver, está ben, se queres podes faltar mañá, pero descontarei a metade do teu soldo. De acordo, señor. Bons días, feliz Nadal. Feliz Nadal, señorito Fred. Va, paparruchas, feliz Nadal, tío Scrooge. Pero que ten de feliz? Direiche que é o Nadal. É o día máis de traballo e calquer pailán que che diga o contrario deberían colgalo no seu propio árbol. Pero, señor, o Nadal é tempo de generosidade de estar coa familia. Iso solamente son paparruchas. E ti para que viñeches, sobrinho? Vim para darche isto, é para invitar a alimentar a Nadal. Vaya, haberá pavo con salsa de noces? Sí, E haberá pudín de cirolas e mousse de limón? claro. E frutas Por escarchadas? suposto, vas vir? Estás loco? Non podo comer nada diso. Xa che dixen que non me gusta o Nadal e non vou ir a ningunha celebración. Paparruchas, xa non quero escoitarte máis. Fora daqui. Pero tío! Fora daqui che dixen. Clientes, ocupareime eu. Bos días, queridas damas, en que podo axudarlles? Verá, señor, estamos recaudando fondos para as persoas indigentes e desamparadas. Para quen? Cartos para os pobres. Ah, ben, se lle damos cartos aos pobres, xa non serán pobres. Non, si. Pois... E se non houbera pobres, vostedes non terían traballo. Bueno, señor, pero... Por favor, queridas damas, non me pidan que os deixe sen traballo. Non na noite boa, así que denllo isto a xente pobre e lárguense. Pero onde imos chegar? Traballas toda a túa vida para ter cartos e a xente pide que llos regales. Va! Tras a intensa xornada de traballo, o señor Scrooge voltou á súa casa. Cenou e puxo o pixama para irse dormir. Cando xa estaba na cama, escoitou un son dunhas vellas campás e un ruido forte e extraño que viña do exterior. Quen está facendo ese ruido? Quedaría dormido. Isto non é un soño, non me recoñece? Non sei, eres Marley, o meu socio Marley. Exacto. E que queres de min? Pois, lembras que cando traballaba contigo, enganabas viúvas e roubabas pobres? Sí, eres genial, podís facer todo iso en un só día. Pois non, fixen mal. Agora teño que cargar con estas pesadas cadeas para toda a eternidade. Ou pode que máis. E o mesmo vai che pasar a ti. Non, non pode ser, axúdame Marley. A ver, esta noite
Seremos os tres os espíritos que che visitaremos e mostraremos che visións importantes. Como? A ver, acompáñame. Comezamos por pasar. Scrooge, sen estar de todo convencido, agarrouse do espírito e chegaron a un lugar que lle resultaba bastante familiar. Marley, creo que coñezo este sitio. Son as antiguas... Son as oficinas do meu primeiro traballo. Uau! Mira, sabes que non é o chico tímido do rincón? Son eu! Sí, antes de que te convertises nun ser deseado, consumido pola avaricia. Ninguén é perfecto. E aí está Fermoso Isabel. Scrooge, Scrooge! Sí, Isabel. Estou debaixo do bisco, cos beixos preparados. Tamén está a pisar un pé. Os anos foron pasando e Scrooge foise volvendo máis avaro e correño, interesándose máis nos cartos que nas persoas. E 10 anos máis tarde... Ai, lembro moito que amaba. Sí, pero mira, en tan só 10 anos aprendiches a amar outra cousa. Scrooge, Scrooge! Levo moito tempo agardando que cases comigo. Queres... Teño unha casiña no campo. Queres ir vivir comigo? Sabes que? O teu último pago da casiña chegou unha hora tarde. Vou a tener que ejecutar a hipoteca. Quédates en casa. A partir de agora será do banco. Pero... Amabas o ouro máis que esa fermosa rapaza e perdíchela para sempre. Por favor, Marley, non aguanto máis estas lembranzas. Lévame a casa. Lembra, Scrooge, estas lembranzas están na túa mente. Por que fun tan tonto? Por que? Por que? pasado marchou e Scrooge quedou só na súa habitación, laiándose polo que vira, lembrando canto amaba a Isabel. E cando deron as 2 da mañá... Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, that is their song with joyful ring, all caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air, oh how they pound, raising the sound, oh in the dance. Son o espírito do Nadal presente. Por favor, non me manques. Non, Scrooge, veño a mostrarte como, a pesar do varo que eres, hai xente que sigue abrindoche o seu corazón. Ninguén que eu coñeza. Acompáñame. And their joyful tone to every home. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, ding dong, that is their song with joyful. E tras un paseo polas rúas da cidade, chegaron a casa que o espírito quería mostrarlle. Scrooge non entendía nada de por que se dirixían cara a aquel lugar. Aquí é. E por que me traes esta chabola? Aquí onde vive a túa esclavizada e malpagada é Emily Catrix. É que están a cear unha pomba. Seguro que teñen máis comida que iso. Ainda non, neno. Agardado ao pequeno Tim. Xa vou, nai. Caramba, mirade cantas cousas boas para comer. Hai que darlle as gracias ao señor Scrooge. Espírito, que lle pasa a ese pequeno? Moito me temo que as cousas non cambian pronto. O próximo Nadal haberá unha cadeira baleira onde se senta o pequeno Tim.
Iso significa que ti vai morrer. Singing good cheer to young and old, meek and the poor. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. That is their song with joyful ring, all caroling. One seems to hear words. Sing grateful praises to the babe so dear. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing a cheer to young and old, meek and the poor. A noite estaba resultando aterradora. Scrooge non podía asimilar todo o que vira. Sentíase moi mal. Quería que a noite acabara o máis rápido posible. Pero aínda lle quedaba algo máis por ver. É vostede o espírito do Nadal futuro? Por favor, móstrame o que queiras, pero que isto remate pronto. Sí, son eu. Seguid. Ese que é? Toda a rúa está chea de indixentes, que asco. Todo o día pedindo, buscando un traballo. Eso, dale a vida como facemos aos demais. Xamais poderei imaginar un Nadal igual. Sen amigos nen familia con quen pasar a noite, vaya desgraciados. Espírito, quen é ese indixente solitario? Eres ti, Scrooge. Oh, por favor, non quero rematar así. Por favor, cambiei. Dame outra oportunidade. Vivirei no pasado, no presente e no futuro. Honrarei o Nadal no meu corazón. Oh, por favor. Eu teño que marchar. Scrooge choraba arrepentido despois de ver en que se convertira por culpa da súa codicia. Cando de súpeto despertou no medio da cidade na que as luces, na que as rúas lucían fermosas polo Nadal. É Nadal, os espíritos deronme outra oportunidade. Deronme outra oportunidade. Xa sei o que vou facer, todo o mundo se sorprenderá. E así foi como o Sr. Scrooge aprendeu a ver o verdadeiro sentido do Nadal. Coidar das persoas que comparten o tempo contigo. A súa empleada Emily Catridge a convertiu na súa socia e lle subiu o soldo. E reparteu todos os seus benes entre os máis necesitados. A xente ría a ver como cambiara, pero a Scrooge non lle importaba. Nunca volveu a ver os espíritus, pero tenía moitos amigos, era moi próximo a eles. E cada vez que chegaba o Nadal, nunca se esquecía de facilitar a súas amigas de todo o corazón. Feliz Nadal a todos e a todas! E que tengades unhas prósperas festas!